centros están tirando do presupuesto xeral que teñen como centros para poder conseguir o material necesario para guardar as medidas de seguridade. Luvas, hidroxel, non hai un presupuesto que se este dando os centros. Así que presupuesto menos rápido e máis necesario. Como CIGA e como profesorado miramos cada 12 de xullo coa esperanza de que podamos realizar un cambio profundo das actuais políticas de recortes e que se aposte realmente por un ensino público de calidade feminista.